Más de uno Compostela. Onda Cero, la radio de Santiago. Bueno, pues un dos asuntos, ahora, a ver si podemos tratar varios asuntos. Me gustaría coñecer a súa opinión con respecto pois, ao tema dos índices de criminalidade, a seguridade en Santiago. Pero, bueno, pues acabamos de falar con José Antonio Liñales, presidente portavoz, un dos portavoces de Unión Hoteleira de Compostela, porque nos veñen de enviar un comunicado aos hoteleiros composteláns expresando a súa preocupación con este titular, aproveitando que está, bueno, pues conozco ademais Miriam, bueno, pues todos os concelleiros representantes de cada un dos grupos municipais. Di o seguinte: o turismo en Santiago perde competitividade frente a cidades como Coruña ou Vigo, toca mínimos, e dende a Unión Hoteleira de Santiago se sinala que non é un problema do sector turístico global, senón un problema específico de Santiago. Previsións de ocupación en Semana Santa do 70% en días festivos, coa baixada do 50% o resto da semana. Son motivos para estar preocupados ou non son motivos para estar preocupados? Miriam. Bueno, pois son cuestións que nos vimos tratando pois con os representantes de Unión Hotelera e outros representantes do sector pois prácticamente casi de forma semanal. No último mes tivemos 2 xuntanzas para tratar esta cuestión. Evidentemente non son datos positivos, é unha obviedade, non estou dicindo nada que non saibamos, pero a cuestión sería se non lle atopáramos orixe, e nos atopamos unha orixe moi clara, a pesar de que é certo que é unha conxunción de factores, non, que son determinadas cuestións. Si vemos en outros lugares que tamén está baixando algo o turismo, non é solamente, hai un pouco vindo para aquí vía precisamente os datos de Donosti, que tamén están un pouco nese sentido. Hai cuestións no mundo que non se nos escapan, que evidentemente van a afectar, pero certo é que en Compostela, de maneira puntual e específica, temos a cuestión da conectividade aérea con Ryanair. Por exemplo, no pasado mes de febreiro, houbo 55.000 pasaxeiros e pasaxeiras menos con Ryanair que chegaron a Compostela que no febreiro do ano pasado, unha cifra moi similar tamén a de xaneiro. É evidente que se chegan 55.000 persoas menos, pois eso vaise notar obviamente nos datos do sector turístico. Creo que obvio a nadie se lle escapa que ten unha consecuencia directa. Polo tanto, é un problema puntual que está analizado e estudado do que xa viñamos falando no último ano que ia suceder así. Hai 7 conexións que había con Ryanair en xaneiro e en febreiro do ano pasado que agora mesmo non hai, e iso ten estes resultados. A preocupación sería se isto se mantivera no tempo ou non tivera unha causa clara. Nos temos detectada que esta é a causa máis relevante, como dicía, hai outras que tamén afectan a todos os demais destinos, e por tanto nese sentido que fixemos desde Turismo de Santiago foi traballar moito no último ano para que aí o temos pois a volta de maio, cando abra a pista, cando este renovada a pista do aeroporto, pois haxa moitísimas máis conexións. Falamos de ata 17 conexións internacionais. Seguimos traballando para que poidan aumentarse, e polo tanto a situación vai ser radicalmente outra, sabendo que durante estes meses, pois xa falamos en xaneiro, en febreiro, vámoslo seguir falando ata maio, pois os datos non van ser tan positivos como viñan sendo o ano pasado. Sí, María. Sí, a ver, gustaríame dicir que a concelleira, a señora Louzao, que non nos comparemos e non pensemos sempre nos malos, en Donosti, comparémonos cos destinos que van ben, por exemplo, coa Coruña, non? Tamén me gustaría dicir que no ano 2024 sacamos a campaña, o Concello sacou a campaña Santiago é frágil, no ano 2025 Santiago con tempo, Santiago con todo, e ao final Santiago pois terá moitas cousas, pero que non ten visitantes. E no ano 2026 tamén en turismo, en Fitur, publicaste esa campaña Compostela é moito máis, e parece que nestes momentos Compostela é moito menos, non? Entón, vemos peche de establecementos neste mes de febreiro, xaneiro, descenso da ocupación, que temos a Coruña por diante, tamén a estancia media diminuiu. Entón, bueno, eu creo que temos un problema, que non digo que non traballen, pero terán que traballar máis e traballar na dirección correcta, porque o noso destino está perdendo o liderado. Entón, hai unha tendencia negativa que eu creo que todos estamos de acordo, e temos que loitar contra esa tendencia, porque senón o que imos ter é un deterioro do destino que creo que Santiago non merece e que ningún de nós penso que queremos. Sí. Bueno, eu creo que a situación non se pode ocultar que é unha situación preocupante, polo menos, dende logo, o Grupo Municipal Socialista é unha situación que nos preocupa. É unha situación que nos preocupa porque, ademais,
pon de manifesto que non se avanza nun elemento moi importante para avanzar cara a un turismo sostible, que é a desestacionalización. Estamos tendo datos malos en momentos do ano nos que debíamos, porque temos moita marxe para mellorar os niveis de ocupación hoteleira, non? Eu sei que non hai solucións máxicas, coñezo algo, en fin, a problemática, porque foi a miña responsabilidade tamén durante 4 anos no mandato anterior. Sí, Eu diría... diría... foi concelleiro de turismo. Fun concelleiro de turismo, efectivamente. Digo, para que a xente tamén teña... Sí. Fun concelleiro de turismo nunha etapa complicada, porque foron os anos da pandemia, pero soubemos remontar moi ben esa mala etapa. De feito, o noso aeroporto foi o que máis rápido e mellor se recuperou da caída da conectividade aérea por causa da pandemia. Eu o que digo é que Miriam acaba de decirnos que coñece cal é o diagnóstico. Eso é importante. Efectivamente, hai que coñecer cal é o diagnóstico, pero, en fin, un bo médico non se pode quedar no diagnóstico. Ten que decirnos cal é o tratamento. Cal é o tratamento? É dicir, que se pode facer, que se debe facer no caso de que se queiran revertir. Eu, dende logo, creo que sí, que se deben revertir eses datos que, insisto, non son bons. Eu creo que hai un primeiro elemento que é moi importante: diálogo co sector. Diálogo co sector. En fin, co sector pódense ter discrepancias a respecto da tasa turística, discrepancias a respecto das políticas de promoción turística, pero fai falta diálogo. Cantas máis discrepancias, máis diálogo fai falta, porque ninguén ten máis interés en que o turismo vaia ben como actividade económica da cidade que o propio sector. É verdade que hai uns problemas que eu creo que están ben apuntados no sentido das dificultades da conectividade aérea derivadas, en fin, da espantada, ou como se lle queira chamar, de Ryanair, e agora tamén do peche do aeroporto durante un tempo por causa das obras que hai que facer nel. Pero non, o goberno non pode quedarse aí. Estáse aproveitando a facilidade da conexión ferroviaria que agora temos coa península para sustituir eses viaxeiros que viñan en avión. Eu sei que dende Incolsa estáse traballando, porque, en fin, son membro do Consello de Administración de Incolsa e sei que se están facendo esforzos por tamén conseguir novas conexións aéreas. Hai que persistir neso e, dende logo, non hai que conformarse cuns malos resultados. María, sí. Pois comparto co resto de compañeiros e compañeiras que os datos non son positivos, non son bons. Esta situación non só nos preocupa ao goberno, senón, como dixo a concelleira de Turismo, nos ocupa, non? É unha situación que era esperable, que sabíamos que ia pasar despois da marcha de Ryanair do aeroporto. Tamén sabíamos que tiñamos esas obras previstas no aeroporto para o mes de maio e que, por tanto, iso non ia ser atractivo para que viñeran compañías aéreas e que viñeran rutas antes da realización desas obras, que vai ter parada a actividade durante un mes e pico, pero a compañeira e a concelleira de Turismo acaba de relatar todas esas iniciativas que está poñendo en marcha para recuperar esa actividade unha vez rematen as obras, non? Entón, eu creo que hai diagnóstico, pero que tamén hai tratamento, que tamén hai recetas. Sí que tamén me gustaría comentar outra perspectiva cando falamos do aeroporto, que vai máis alá do turismo, non? E que me incumbe a min máis, e que recoñezo que me preocupa. Que é moi importante. Claro, que moitas veces falamos da conexión aeroportuaria só en clave de atraer turismo, pero a conexión aeroportuaria é importantísima para o desenvolvemento económico. Claro, que eso é importante, o que nos importa os compostelares, claro, a economía da cidade. E non só de Santiago, non é só importante para o desenvolvemento económico dos veciños e veciñas de Santiago, senón que o aeroporto de Santiago é un aeroporto que daba uso aos galegos e galegas, non? Lle dou paso enseguida, porque eu creo, baixo o meu punto de vista, todo está conectado, o aeroporto, o hotel, o comercio, a farmacia, a librería, en fin, todo, efectivamente,
Estou de acordo. O turismo por unha banda, Claro. conxunto. Claro. Entonces, esa conectividade no aeroporto que levamos falando moito tempo e que levamos tamén falando moito tempo da necesidade de coordinación dos tres aeroportos, porque isto, sinceramente, é unha crónica dunha morte anunciada. Levamos moitísimo tempo dicindo hai que poñer sobre a mesa que os tres aeroportos galegos estean coordinados, porque senón a situación vía seguir coa trayectoria que estaba acollendo o aeroporto do Porto en Portugal. Eu creo que tamén temos que reivindicar iso. Sei que a Xunta de Galicia pois parece que agora comeza a dar pasos nese sentido, pero o aeroporto de Santiago non é só o aeroporto dos santiagueses e santiaguesas, é o aeroporto de Galicia e, por tanto, é fundamental tamén para o desenvolvemento económico de Galicia e para a nosa conectividade, que hoxe en día é imprescindible. Sí, Miriam. Ben, pois, a ver, o diálogo co sector, asegúrolle, señor Guinarte, que é intensísimo. Non poderán decir o contrario, porque ademais é que atopamos un punto no que agora estamos traballando moi ben, a verdade, eu tamén quero agradecelo desde aquí, temos reunións constantes, vamos diagnosticando pois todo isto, que efectivamente vendo que solucións lle podemos dar. Con quen falta o diálogo, lamentablemente, coa Xunta de Galicia, e non porque non queiramos nós precisamente, que o pedimos en varias ocasións, públicamente, e seguimos sen ter esa xuntanza co director de Turismo de Galicia. Creo que calquera persona que nos está escoitando quedará alucinada si sabe que desde Turismo de Santiago se pediron reiteradamente estas xuntanzas e 2 anos e medio, casi 3 anos despois de que eu sexa concelleira de Turismo, siguen sen sentarse á mesa con nós. Claro, eu vexo a señora Baleato aquí preocupadísima por los eslogans que utilizamos desde Turismo de Santiago, preocupadísima pola situación dos datos turísticos de Santiago. Non dubido de que estén preocupados, pero entón expliquen vostedes si están preocupados, como poden negarse a sentarse con nós nunha mesa para coordinarnos e traballar da man conxuntamente, que é o que espera a xente de todas as administracións, non? Desde logo, nós coa man tendida para falar desta cuestión, por supostísimo, e máis pedímolo en diversas ocasións. Seguimos sen ter esa sorte. Entón, por favor, creo que é o momento xa de poder coordinarnos e poder traballar conxuntamente, porque a colaboración con Compostela, xa o digo, é absolutamente nula. Nese sentido, falábamos das solucións, pois eu xa comentaba que nos levamos todo este tempo, e o señor Guinarte sabe que é un traballo que se fai desde Turismo de Santiago, que a esa colaboración, ese constante diálogo coas compañías aéreas intensificouse de maneira especial nos últimos anos, vendo que esta situación que ia ser unha realidade. Nos, incluso, cando os datos estaban sendo positivos e ian medrando, atoparedes moitas declaracións miñas dicindo que os datos do aeroporto ian empezar a baixar porque era algo que xa estábamos detectando. En todas as reunións do Comité Aeroportuario, que xa levamos unhas cantas as que eu tiven que ir, en absolutamente en todas, transmitimos esta preocupación e que nos tiñamos que poñer a traballar de forma coordinada e da man pois da Xunta de Galicia e da ENA. A ENA pedimoslle tamén que nos mellorara o tema dos incentivos e deunos unha resposta positiva, e a Xunta en todo momento mantivo que o marketing e a comunicación que facían que era suficiente e que funcionaba, pero non podes decir ao mesmo tempo que é suficiente e que funciona e criticar cos datos do teu principal destino turístico, que é Santiago de Compostela, evidentemente está baixando, entón non está funcionando a promoción que fan de Santiago. É dicir, é un pouco un sinsentido. En todo caso, eu por ir ao positivo e ao futuro e ás solucións. Temos pechadas xa para ter 17 rutas internacionais con 8 compañías distintas a partir de maio, incluindo as novidades moi importantes da ruta directa con Nova York, con United, de Ámsterdam con KLM e de Cork con Aer Lingus. Tamén a conexión aos diferentes hubs que nos van a conectar con moitos outros lugares do mundo só con unha parada que nos parecía importante. E a diversificación, non depender só dunha compañía, porque foi o que nos pasou con Ryanair. Mais do 50% das conexións eran con esta compañía. Se hai un problema con esta compañía, aí vemos os resultados. Polo tanto, nese sentido, parece que a Xunta a semana pasada dixo que ia cambiar de postura e que si ia traballar nas campañas de comunicación coas compañías aéreas. Nos agradecemos ese cambio de postura. Parécenos que imos un pouco tarde, pero nunca é tarde se o resultado vai ser positivo, e polo tanto estamos agardando a poder ter esa xuntanza na que se nos concrete como vai ser esa colaboración e, por suposto, benvida sexa cando vexamos que é unha realidade. Pero en todo caso, nós, insisto, xa levamos facendo un traballo que permitirá que unha vez abra ao aeroporto totalmente reformado, pois haxa un reforzo de conectividade
actividade aérea que efectivamente, como dicía o señor Guinarte, temos que procurar que se manteña durante todo o ano. Por iso é tan importante, insisto unha vez máis, os datos do aeroporto, os datos dos hotéis, porque decíamos, está todo conectado, decía, a praza de abastos, os taxis, o comercio, a hostelería, seguramente aquela persoa que agora mesmo nos este a escoitar directa ou indirectamente, isto lle afecta directamente. Sí, María. Sí, non, eu simplemente non dubido das palabras da señora Louzao, efectivamente, pero sí que me permito cuestionar a preocupación e o interese que a Xunta de Galicia ten por Santiago de Compostela. Santiago de Compostela é a fin do camiño de Santiago e eu creo que Santiago de Compostela sí que está no mapa e na mente do director xeral de turismo, por suposto, de Galicia. E o que sí me gustaría recordarlle a señora Louzao que estamos pendentes e estamos con ansia agardando polo plan estratégico de turismo. Encantaríanos ver aí, como decía o señor Guinarte, a ver aí se atopamos entón solucións que nos axuden. Eu entendo que isto é un problema dunha envergadura importante e que todos debemos remar na mesma dirección, pero bueno, tamén agardamos ver aí que solucións nos plantexa o goberno municipal con respecto a esta problemática. E sí me preocupa, e perdonen que lles diga, que o descenso da ocupación estea baseado no descenso do turismo de congresos, como dicía o señor Guinarte antes. Eso sí que é algo que temos aí como unha inquedanza que nos preocupa moitísimo. Queremos desestacionalizar, estamos todos de acordo, e por que os turismos non veñen, os congresos de turismo van a Coruña, van a Santander ou van a Oviedo, van a outras cidades e non veñen. Eu entendo pois que as conexións aeroportuarias, pero tamén temos o tren, quero dicir, habrá que buscar todas as medidas e poñer toda a carne no asador a ver se conseguimos pois que os datos empecen a mellorar. Sí, a ver, eu alégrame escoitarlle a concelleira responsable de turismo que diga que ten unha boa e constante comunicación co sector. Sinceramente, eu creo que iso é fundamental. Eu fun crítico a respecto do diálogo que mantivo o goberno municipal co sector na cuestión da tasa turística, porque aínda que a concelleira defendeu sempre que mantivera ese diálogo, eu o que, en fin, os inputs que recibía do sector eran que non houbo ese diálogo. E conste que eu creo que ese diálogo tamén ten que servir para decirlle ao sector cando se equivoca, porque nese comunicado da Unión Hoteleira fálase tamén do posible impacto negativo da tasa turística. Pois non, hai que decirlle ao sector que non, que a tasa turística non ten impacto negativo, porque non se pode decir no mesmo parágrafo que a tasa turística ten impacto negativo e ao mesmo tempo que a Coruña ten moi bons datos cando tamén ten tasa turística dende o mesmo momento en que o ten Santiago. Por tanto, o diálogo ten que ser un diálogo franco, pero obviamente hai que escoitar o sector. Respecto da Xunta, pois a min tamén me alegra que a Xunta case 20 anos despois, porque foi en 2009 cando a Xunta fixo a última aportación a incentivar as conexións aéreas en Galicia, pois volva a poñer o seu grao de area para que a conectividade aérea dos 3 aeroportos, neste caso, como tamén era antes de 2009, pois melloren ese aspecto. En fin, 20 anos son moitos anos, pero máis vale tarde que nunca. E coincido con María no tema especialmente preocupante do turismo de congresos. Eu creo que é un sector que hai que traballar especialmente, porque é un turismo desestacionalizado, é un turismo de calidade, é un turismo que deixa moitos recursos na cidade e ademais é un turismo sostible no sentido de que en fin, conecta, se me permite a expresión, a cidade, a universidade, o sector turístico e o sector comercial en xeral. Eu creo que Santiago neso ten un potencial aínda
por explotar. É certo que tamén o Palacio de Congresos estivo en obras e iso probablemente provocou unha certa desconexión dos congresos coa cidade, pero eu creo que hai que poñer moito énfase en mellorar ese ámbito. Me pide Miriam, pero teño un Bueno, compromiso con María. de forma moi rápida, non? Porque creo que hai consenso no diagnóstico, non? Eu comparto o interés que ten o turismo de congresos para Santiago de Compostela e tamén comparto que está máis que demostrado que a taxa turística non desincentiva a ocupación hotelera. A taxa turística leva implantada moitísimos anos en moitos lugares e non por iso decreceu pois a súa ocupación, o seu turismo. Eu simplemente quería volver a facer fincapé nunha cuestión que se comentou antes que me parece moi importante, que é planificar a política aeroportuaria de Santiago e dos outros 3 aeroportos e facelo tendo claro a necesidade dunha diversificación en varios sentidos. A primeira, unha diversificación das compañías aéreas, porque o aeroporto de Santiago medrou moitísimo nos últimos anos en utilización, en número de pasaxeiros, non? Todos recordamos pois a antigua terminal de Lavacolla e o número de pasaxeiros que movía e ao que nos vimos... Está aí abandonada. É outro debate interesante, Ramón, que podías propoñer, No, é un encantado, porque, mira, estou falando de memoria, pero creo que o seu mantemento, corríxame se non estou no certo, creo que eran 300.000 euros o ano. Sí, ese é un debate moi interesante. A terminal abandonada de Lavacolla. Sí. Eso ten que ter xa a solución xa. Pues estou totalmente de acordo. Pero volvendo a terminal Lavacolla, que todos recordamos, o sea, todos temos certa idade, que todos recordamos o número de usuarios que pasaxeiros que tiña, agora temos unhas instalacións que teñen pois unha capacidade moito maior, o que aconteceu nos últimos anos é que houve un monopolio, que a proposta de compañía aérea pois foi unha proposta basicamente que todo xiraba en torno dunha compañía, que todos sabemos pois tamén cales son as súas prácticas en moitos outros aeroportos. Entonces a min pareceme importantísimo que planificando o futuro, que planificando as futuras conexións aeroportuarias se traballe en clave dos 3 aeroportos galegos, pero tamén en clave de non estar limitado ou de depender dunha única compañía aérea, non? Senón de apostar por unha diversificación. Ben, pois en relación ao do diálogo co sector, o que fixemos agora foi sistematizalo, poñer unha reunión fixa e estable pendentes de que se aprobe o Foro de Turismo Sustentable, que, como saben, imos aprobalo esta semana no pleno para que poida entrar en funcionamento nos próximos meses, pero facer esa sistematización. Pero tamén é certo o que comentaba o señor Guinarte, que o diálogo debe ser franco. Eu neste sentido tamén teño que decir que estou sorprendida do que recolle este comunicado de Unión Hotelera, porque hai pouco, non habrá nin 15 días, estivemos reunidos falando destas cuestións e eu pregunteille directamente como valoraban o tema do imposto de estadías, absolutamente convencidos todos de que tuvera ningún impacto nesta cuestión, que non tiña nada que ver, porque ademais estabanse comparando con Coruña e efectivamente en Coruña tamén había imposto de estadías, como en moitos lugares do mundo, e en ningún se afectou a demanda. Os hoteleiros, permíteme que ponga un ingrediente máis na pota, non? Acabamos de falar con José Antonio Liñares e, bueno, di que cidades, por exemplo, coa Coruña ten un atractivo de concertos, actividade cultural que non ten o mellor Santiago, para poñer un ingrediente máis. Ben, pero eu agora estaba me referindo ao tema do imposto de estadías, que o que non poden, quero decir, eu tamén son totalmente franca e volvería a falar con eles, pero eu creo que se estamos nunha xuntanza, falamos de todas as cuestións e din que absolutamente para nada detectan que o imposto de estadías afectara e que ademais que está aí o claro exemplo de Coruña, pois tamén teño que decir que amamos a sorprendida de que despois nun comunicado que manden os medios de comunicación poñan que afectou o tema do imposto de estadías, porque eu creo que o diálogo tense que sustentar tamén pois en ser todos francos e en manter pois unha coherencia nos nosos posicionamentos. Pero bueno, será unha cuestión que volverei a tratar con eles, pero xa insisto que nesa xuntanza o que se acordou, porque además pregunteino concretamente para saber o seu parecer, era que para nada. E ademais é que estou convencida de que
así é, e eu nese sentido ata agradezo que Coruña teña o imposto de estadías aplicado, porque senón xa estaríamos falando de outra cuestión e todo o mundo estaría dicindo que é un problema. A min tampouco me gusta, son totalmente franca, eu son transparente, claro, porque senón estaríamos todos dicindo que ese era o problema, cando é obvio que non. Santiago pertence a un mundo e no mundo en ningún destino sucedeu iso. Nadie deixa de vir a Santiago de Compostela por máximo 2,5 € a noite cando estás nun hotel de 5 estrelas, no que tamén é un ingrediente que tamén teríamos que meter no caldo. A tarifa media dos hotéis de Compostela é moito máis elevada que das outras cidades. A mí non me gusta nada de andar comparando coas outras cidades, pero o ano pasado houve 5 meses que estivo por riba dos 100 €. Entón, pois tamén é importante decir que a tarifa que a xente en Compostela paga, que a xente en Compostela paga unhas tarifas moito máis altas que noutras cidades. E a que non pode, pois o mellor, pois vai a outro sitio. Que tamén é algo moi importante que o di o sector, vostedes que son profesionais de, en fin, que non xa é tanto encher, senón o prezo, porque iso significa que ven xente de máis recursos económicos, co cal se entende que gastaría máis cartos en Santiago. A tarifa media hotelera o ano pasado en Compostela chegou por primeira vez aos 100 € e pasou durante 4 ou 5 meses, non estou teño aquí agora os datos, 4 ou 5 meses por riba dos 100 €. É dicir, eso tamén é un dato importante a ter en conta. Moi rapidamente, o turismo máis, é evidente que nós estamos totalmente traballando totalmente nesa liña de captar turismo máis, que o Palacio de Congresos estivera pechado e sen persoal xestionando os congresos, xa daquela dixemos que ia ter un impacto é menor do que pensábamos, é dicir, hai unha boa programación de congresos para este ano, vamos ter congresos moi relevantes de máis de 5.000 persoas, incluso o de Semergen, que é un dos máis potentes no mes de outubro, son máis ben cara ao segundo semestre do ano, é dicir que nese sentido tamén mellorarán os datos cara ao segundo semestre do ano, pero nós levamos esa campaña a Fitur porque nos parece que é importante aí que temos moito marxe de crecemento e tamén no plan estratégico do que falábamos antes, que estará rematado polo mes de xullo e que nestes meses contará co sector tamén para elaborarse, evidentemente, pois tamén é unha das cuestións que quixemos tratar especialmente, pero por pechar en positivo, era importante tamén o que decía antes da diversificación do aeroporto, pois facer de unha cuestión complicada mellorar o posicionamento no que imos a estar despois, máis compañías, máis conexións e conexións cos hubs máis importantes que permitirán ter mellores conexións con só unha parada tamén. Nos quedan menos de 5 minutos. Dous comentarios nada máis, que me gustaría moitísimo que as declaracións da señora Luzao, por suposto, sexan sinceras, que non sexan simplemente titulares, porque con respecto ao Foro de Turismo Sustentable está ben que o ímos a aprobar esta semana, pero tiñan un plazo de 6 meses de que se entrou en vigor a ordenanza e o prazo xa pasou. Entón, van fora de plazo. Vai ser ahora a aprobación inicial, hai 30 días de exposición público, non sei se haberá alegacións ou non, pero aprobarán fora do prazo que a norma lle preveía. Despois tamén me gustaría dicir, con respecto á programación cultural, que a Xunta de Galicia non é sospeitosa de non organizar grandes actividades aquí en Santiago. Entón, creo que Son do Camiño é un exemplo de no que a cidade se enche. Un exemplo non, o único exemplo. Bueno, pois un exemplo no que a cidade se enche e que axuda a que a ocupación hotelera nesa fin de semana pois sexa casi completa ou completa. Nada máis dicir que sí que me gustaría recordar que, remato, que no ano 2024 contrataron uns informadores que desapareceron, estuveron un mes. Entonces eu vexo certa ambigüidade, certa política errática pois nesta materia. Nada máis para rematar. Sí. Vale, moi brevemente. A ver, 3 minutos. Bueno, eu consumirei creo. Vamos a ver, para a mellora do turismo de congresos tamén é moi importante a comunicabilidade interior, que a cidade teña os recursos para que a xente que veña aos congresos poida desenvolverse na cidade pois con normalidade durante os 3, 4 ou 5 días que está aquí. Porque eu teño recibido, cando era Concello de Turismo, a organizadores de congresos preguntaban esas cousas. E aí hai unha responsabilidade do Concello no tema dos taxis, pero tamén hai unha responsabilidade da Xunta no que ten que ver coa regulación dos VTCs, porque o peor que pode pasar é que non haxa unha regulación, e que non estea clara.
clara. Si pode habelos, si non pode habelos, si pode habelos no ámbito urbano, si pode habelos no ámbito interurbano, as comunidades autónomas que os ten regulados funcionan moito mellor. As cousas son así e así hai que dicilas. E o tema da programación cultural, bueno, na Coruña hai moitos concertos que normalmente son pola noite e que provocan que moita xente que vai de outros lugares de fora, pois de Asturias ou de Zamora ou de Vigo, pois se quede a dormir, ou de Portugal, se quede a dormir na cidade. Concertos pagando, claro. Bueno, eu creo que é algo que Santiago non ten por que renunciar a explotar, porque Santiago é un destino perfectamente atractivo e ten espazos que se poden aproveitar para esa finalidade. María, sí. Bueno, de forma moi breve, non? Eu insistir en que a conectividade aeroportuaria é importante non só para o turismo, senón para o desenvolvemento económico da cidade. Por suposto, hai moito potencial no que ten que ver co turismo de congresos, mas que neste momento os datos non sexan positivos non significa que se vayan a manter, non? Creo que estamos nunha situación puntual debida, primeiro, á marcha de Ryanair, que sabíamos que iba a acontecer e iba a ter estas consecuencias, e outra, as obras que se van a facer no mes de maio no aeroporto. Mas sí que me gustaría lanzar unha última mensaxe. Tamén teñamos en conta o equilibrio e a sustentabilidade do turismo. Eu creo que fai un ano ou fai menos, no verán, estábamos a falar de outras consecuencias que trae tamén o turismo para Santiago e que teñen pois difícil equilibrio a mellor cos intereses dos veciños. Así que preocupación, traballo para atraer turismo sobre todo sostible e por a miña parte pois nada máis. Pois Eso ya aquí a concelleira que vamos a ter que vir outro día porque non me chega o tempo. Para o martes que ven. Sí, Bueno, o martes que ven, non sei se vai a ver. Bueno, moi rapidamente, eu falaba a señora Balea, todos son do camiño, pero é que a min gustaríame que seguira coa lista esa que parecía que era, porque non hai máis colaboracións, hai unha colaboración de Turismo de Galicia coas festas de Santiago de 50.000 euros. É máis alta con calquera vila mediana do país. Entón, ese é un problema que en algún momento tamén se terá que abordar. Por que Turismo de Santiago non fai esa colaboración e esa coordinación, perdón, Turismo de Galicia con Turismo de Santiago. Moi rapidamente, simplemente por rematar, para nós tamén é moi importante, dixémolo sempre, a convivencia coa vida da veciñanza. En ese sentido, sempre fan burla ou chanza dos informadores que houbo. Era nin desapareceron, era un contrato que era puntual. Gustounos. O que pasa que chegaron tarde. Pois ao seu portavoz non lle gustou, que sempre o critica. Era unha cuestión puntual que foi moi ben recibida tanto polos turistas como por a veciñanza, e nós tamén seguiremos traballando nese sentido. Chegan as 2:45, sempre empeza... Sí, claro, os animas. Tes que alargar a tertulia. Non nos chega nada isto, 2 horas polo menos. Está clarísimo. Miriam, moitísimas gracias. Grazas a vos. Tamén María Baleato, moitísimas Moitas grazas. María Rozas, tamén moitísimas gracias. Moitísimas grazas a vos. Sindo Guinarte, moitísimas gracias. Moitas gracias. Decías que íbamos a falar de varios temas, eu sabía que non iba a ser así, pero bueno, en fin, falar. Ten moita Eu chicha. xa sabía que ia ser monotema. Ten moita chicha. Bueno, falaremos de así nos chegou o seguridade. tempo. Máis adiantes. Señora, señor, se nos vemos antes, feliz Semana Santa. Moitas grazas, igualmente.